a todos e a todas. Hoxe estamos aquí para facerlle unha entrevista a unha muller de Touro. Como te chamas? Gloria, Cantos anos tes? 81, Donde vives? en Touro, no Barranco. Donde traballaches nun pasado? De costureira en Santiago, en Touro de cociñeira. Sentiches de rebaixar en algún momento por un home no teu traballo? Non, Pagaronche menos que algún home? si hombre, pagábanos a todos. Algúnha vez te rechazaron un traballo por ser muller? Non, Como foi a túa experiencia traballando como muller? foi boa porque estaba con o meu home, estábamos nos dous solos e había que traballar. Gracias. Pues moi ben. Pois xa está, gracias. Chao. Chao.